Bueno, pues continuamos hablándoles de la situación actual del mercado laboral, fundamentalmente en la comarca de Ferrol, a raíz de esa conmemoración del día 1 de mayo, y también casi coincide en el tiempo esta campaña electoral al Parlamento Europeo que está a punto de empezar, pues lo hará, ya decimos, en escasas horas, esa campaña electoral. Ya pueden participar, como siempre, en el debate de esta noche. Tendrán ahí ese teléfono en sus pantallas, el 981 36 99 13, para hacer sus valoraciones o comentarios sobre cómo ven el mercado laboral. Nos habíamos quedado hablando de ese modelo de Europa, si se puede cambiar, si no se puede cambiar, si nos queda muy lejos. Señor Grandal, bueno, parece que las posturas están claras, ¿no? Por lo menos en esta mesa. Están claras, e eu estou convencido que este modelo de Europa vai acabar cambiándose, pero non só porque este convencido, sino é porque, digamos que ese río está empezando a ir, non? É dicir, propia Francia está dicindo que esta Europa así é imposible, que hai que ter máis soberanía, non só Francia, sino tamén os países do norte o están dicindo, porque senón é imposible. É dicir, movémonos en situacións tremendamente distintas entre uns países e outros, e iso non ten nada que ver con a solidaridade. Iso é de verdad a Europa dos povos, non? E se de verdad queremos ter unha Europa de igualdade. Mira, aquí había un debate antes, non, sobre quen gobernaba e quen non gobernaba, e se Europa tiña... O problema é o peso que se pode ter en Europa e como se entra en Europa, non? Mirade, aquí hai unha cuestión que nos afecta moito, non? Que é o PAC, o famoso PAC. O famoso PAC, o negocia o Estado español, é unha das cuestións que na entrada en Europa, un dos sectores que na entrada en Europa é moeda de cambio. Por que en Portugal tuveron unha moratoria de 8 anos, de 10 anos, para aplicar o tema agrario? Por que? Bueno, esas son as preguntas que nos temos que facer. Acabamos de vivir unha situación fai 4 días, por decir algo, con o tema da xarda. A mí me asustaba cando se decía, non, é que o problema é Europa, o problema é Europa. Bueno, resulta que aos 2 días o problema non era Europa, o problema era Europa porque o Estado español non defendeu o sector galego en base ao que tiña que defender, que son o número de postos de traballo que había na xarda, tragou, porque que son máis listos os vascos. Eu non creo que sean máis listos. E que o goberno español lle interesou, como o PAC, para que lo cobre a duquesa de Alba e compañía, no tema da xarda e no tema do peixe, o fixo exactamente igual. Para outras zonas do Estado, bueno, tuvimos suerte que nos regalaron aí algo los vascos, non? Pero iso demostra que hai que cambiar esta Europa, que temos que ter dereito a defender os nosos sectores productivos, e esa é a Europa dos povos, defendela en pé de igualdade. Esa é a Europa democrática, e xa digo, isto é un río que vai a ser imparable, porque xa son moitos os estados. Antonte, o primeiro ministro italiano, que non sei como se chama, como cambian cada 15 días, non sei como se chama, pero o decía tamén, home, quen se presenta por o griego este, que se presenta con Esquerda Unida, tamén o decía. Entón, e iso nos pode valer para moitas cousas, claro que nos pode valer para moitas cousas, entre outras, para que o tema da débeda se mire de outra maneira. Nos, por exemplo, a CIGA, por exemplo, somos partidarios de que a débeda hai que auditala. Eu non me nego a que teñamos que pagar a débeda dos servicios sociais. Agora ben, a débeda privada, a débeda que temos por as cafradas que fixeron outros, que paguen. Non temos que pagala a clase traballadora. Que non a ten que pagar é a povo. Por eso, para que non a pague o povo, hai que auditala. E o povo pagará a débeda que lle corresponde. A que lle corresponde a outro, home, teñen finiquitos multimillonarios, etcétera, que apaguen. Esa es la diferencia, ¿no? La palabra a nuestro primer telespectador. Hola, buenas noches. Hola, buenas. Díganos. Mira, yo quería comentar el programa que en Ferrol está. Pues hay mucha demanda de empleo, pero nada, que siempre los mismos planos. Y claro, las personas de Avanti se quejan, pero hay otras personas que están peor que en Avantia. Entonces, el problema que tenía yo era que no se ve futuro en el mercado de Ferrol. Es lo único que quería decir. Gracias. Pues muchas gracias. Bueno, una visión que seguramente comparta mucho más gente. Hablaba el señor Grandal de la deuda, ¿no? De auditar esa deuda, ¿no?
Claro, que nos creemos que existen recursos, non? É dicir, un dos recursos que por onde se están indo os recursos é por unha débeda na cal o pobo non ten culpa absolutamente ninguna, non? Claro, non é só esa débeda, ahora vamos a as autoestradas, hai que recuperar as autoestradas. É dicir, isto é unha situación na cal e eu non desexo que ningún empresario vaya ao tacho de a quiebra, é que non desexo nada deso. Agora ben, quen participou con eles en esas leis, en ese tipo de decisións e en eses contratos con cláusulas confidenciais, non sei que, bueno, pois ten que pagar. É que iso é así. Porque se eso non é así, ao final o que temos é un país de chorizos e delincuentes, que creo que o temos, que sea desgracia. Parece que polo que se pon a televisión... Esa é a desgracia. Entón, eso que temos, pois eso é necesario cortalo. E como se corta? Entre outras cousas, auditando a débeda, para que todo o mundo sepa que é o que temos entre mans. É certo que hai un envellecemento poboacional, eso é certo. Pero curiosamente non é unha cuestión única e exclusiva do Estado español ou de Galiza. É unha cuestión que se está dando en moitos máis países do que se chama o mundo avanzado. Eso é así. Claro, hai que ter políticas migratorias, hai que telas, pero tamén hai que cuidar do noso e non permitir que en Galiza, por exemplo, máis de 100.000 rapaces entre 16 e 35 anos abandonaron o país nos últimos 5 anos. Claro, eso hai que cuidarlo. 34.000 o ano pasado. E por que nos pasa eso? Nos pasa eso porque... En 2 millóns e pico de galegos. En 2 millóns e pico de galegos, claro. Entón, que se está facendo? Se está vendendo o país e deixando ir o país á ruína. Por tanto, hai recursos, hai políticas que é posible facer, e non estou falando aquí de socialismo, por moito que sea a miña utopía, pero si hai políticas que se poden facer, e en outros países as están facendo, en outros países, e nos vai coller o toro. Vamos a falar do naval, xa veredes, vamos a explicarnos como nos vai coller o toro por non facer políticas de verdad, ou por non querer facelas, que non custa nada, moitas veces, é decisión, nada máis. Hablando de ese abandono de jóvenes de Galicia, imagino que los empresarios lo notarán, esa emigración, sí, claro, ¿no? Por supuesto, lo que pasa es que los jóvenes tienen que emigrar porque en su país, que les ha pagado en muchas de las posibilidades, sus estudios, sus carreras en muchos casos, porque ciertamente lo que se va ahora es gente especializada, es decir, chicos muy preparados, los jóvenes que sería la savia que este país necesita, y aquí nos vamos quedando, pues los mayores, nos vamos quedando la gente que a lo mejor ya no le es posible encontrar un puesto de trabajo. Entonces realmente este país ha invertido en la preparación de 34.000, este país como Galicia ha invertido en 34.000, pero es que en España el éxodo es tremendo, es decir, no hay ninguna comunidad que se salve. ¿Y qué es el tema? Pues bueno, países emergentes, como es el caso de Brasil, que está en una política de contratación, en la propia Europa, bueno, ahora han cerrado las posibilidades porque Alemania ha puesto un veto, Italia lo ha puesto también. Claro, ¿cuál es el tema que decía Manolo, apuntaba Manolo? Que es que también hay que preservar, con las políticas migratorias también se está haciendo una inmigración masiva. ¿Cuál es el tema? Ahora hay países que ya no tienen ni siquiera que solicitar visados, entran libremente en España, siguen entrando. Es cierto que nosotros también ahora estamos exportando mano de obra muy cualificada o medianamente cualificada. Y volvemos otra vez a hace 60 años, es decir, volvemos a las políticas de migrantes de hace 60 años en este país, cuando eso parecía que ya estaba pasado. Es cierto que cuando se decía que España estaba entre las 8 o 9 potencias mundiales, pues que no era cierto. Es cierto que el endeudamiento fue superior a lo que hemos generado. Y demos gracias de que tenemos una política, o sea, de que tenemos un nicho en el sector turístico que realmente somos la tercera potencia mundial, y ahí sí que es cierto. Pero ¿qué se crea en esto? Se crea en esto un segmento que antes tenía el norte de África, ¿no? Que con los problemas que tienen ellos lo estamos aprovechando afortunadamente nosotros. Fundamentalmente las islas y todo el sur de España, que es un mercado turístico muy económico, muy barato. No se gasta el dinero como se gasta el dinero en el resto de Europa. ¿Por qué? Primero, porque aquí los salarios son más bajos. Segundo, entraríamos en el debate de la productividad, si más productividad, menos productividad. Eso es cierto que también se debate, y es cierto que a lo mejor nosotros tenemos que hacer una reflexión, ser más reflexivos en cuál es nuestros salarios y también cuál es nuestra productividad, y eso supongo que ahí los sindicatos tendréis los datos y los manejáis mejor a lo mejor que la clase empresarial. Pero lo que sí es cierto es que gracias a los casi 70 millones de turistas que hemos recibido el año pasado
y me parece que además el mes de enero fue un mes ya de cerca de 11 o 12 millones de turistas, casi 20 y pico millones en los 3 primeros meses de este año. Esto es lo que nos va salvando la balanza de pagos, pero no es menos cierto que seguimos necesitando inyección de 5 o 6 mil millones de emisión de deuda pública todos los meses. Esto quiere decir que el Estado gasta más dinero del que genera, con lo cual eso se llama endeudamiento. Y eso en una empresa particular, una empresa privada, lo que es una quiebra, una crisis, es decir, una crisis financiera tremenda, porque ¿dónde están los recursos del Estado para soportar el endeudamiento masivo? No es cuestión de este gobierno, esto viene heredado, pero sí es cuestión del pueblo. Es decir, nosotros los contribuyentes somos los que tendremos que hacer lo que decía Manolo antes, no sé si auditar la deuda o no, pero si tenemos que pagarla. Eso no nos va a quedar más remedio. Yo no sé si el tema de los seres de Andalucía nos vale como muestra o no, pero yo lo que sí sé es que ahí cada día que mueven un cajón aparecen cientos de millones de euros tanto por sindicatos como por gobierno, como por empresarios. Aquí el que tiene oportunidad... No, pero sí, hay que generalizar, porque todos, sí. Poño, si queres, empezou ao revés. Empresarios, gobernos e sindicatos. Algúns sindicatos, claro. E algúns empresarios. Eu tampouco tuve en opción. O mellor xa tuvera, o mellor facían os fondos de inversión para dar cursos. Non o poido decir porque o que este libre de pecado que tira a primeira pedra. Eu supoño que non o faría, pero tampouco o poido decir porque tampouco tuve oportunidade. Donde chega o diñeiro, o que é moi difícil é que non se malverse, desgraciadamente. Por lo que vemos, Bueno, hablando de dinero, antes apuntaba, señor Fernández, esos datos, bueno, esos aspectos económicos, ¿no? Salarios bajos, productividad. En este sentido, señor Vázquez, se manejan algunos datos en cuanto a cuál está siendo la productividad en la comarca, cómo están siendo esos salarios, se detectan medidas de reducción de salarios, no sé si hay algunos datos, si se manejan los sindicatos algunos datos en ese sentido, ¿no? Manexamos os datos e me imagino que manexamos todos os mismos datos. A mí gustoume a chamada da persoa que chamou antes, porque foi breve, pero claro. Moi breve, sí, quero decir, mira, sí, pero é do meu que? E o meu é traballo, e o meu é poder comer todos os días, e o meu é que en esta comarca non temos nada. Falábamos antes da taxa do paro, 30%. E a realidade é que o emprego que se está a crear é emprego precario. Aquí nas notas que tiñamos que falar da reforma laboral. A reforma laboral foi o maior desastre laboral que aconteceu en este país, que mandou a milleiros de persoas ao paro directamente porque facilitou o desemprego. Destrozáronse milleiros de postos de traballo. Estamos todavía rozando os 6 millóns de parados, ou de 6 millóns de parados en este país. Eses son os efectos directos das políticas económicas que se está a aplicar, pero sobre todo da reforma laboral que se aplicou. E, por tanto, a xente o que quere é emprego. Sí, falade de Europa e falade do que queirades, pero eu vou a poder traballar, non? En este país. A realidade é que foi desastrosa a reforma laboral, por eso, porque destruiu empleo, pero é que, ademais, na prepotencia que amosou este goberno coa súa maioría absoluta, con un desprecio absoluto pola negociación colectiva, os salarios baixaron e baixaron moito. E é certo que nun determinado momento, dentro desa responsabilidade que hai que ter, eu creo que en algunha ocasión os axentes sociais dixemos que para colaborar de algún xeito vamos a manter o poder adquisitivo dos salarios, vamos a frenar as subidas, e a iso lle dixemos que sí. Pero non foi iso o que aconteceu. O que aconteceu é que os salarios baixaron dunha maneira estrepitosa, que se destrozou, se deixou sin ningún contido a negociación colectiva. As relacións laborais nas empresas están absolutamente cambiadas de tal xeito que intentaron vaciar e deixar sin contido o papel das organizacións sindicais, tanto na negociación colectiva como o seu traballo nas empresas. O panorama é desolador. Nunca, eu creo que en toda a historia democrática, nunca aconteceu nas relacións laborais o que está a acontecer na realidade, na actualidade. Que ocorre? Que as políticas económicas que se están a aplicar, os efectos da reforma laboral, a baixada de salarios, a pérdida de poder adquisitivo das pensións, todo eso sumado danos o panorama que temos.
en esta comarca máis todavía, e máis polo abandono o que ven sometido de atrás, porque é certo que o Partido Popular está facendo un dano, eu non digo que sea irreversible, pero desde logo vamos a tardar moitísimos anos en recuperar, se chegamos a recuperar o que tiñamos antes, tanto en dereitos sociais como laborais, vamos a seguir pelexando por ello, pero empezaron outros antes, empezaron outros no país, empezaron outros tamén en Galicia, non? E, por tanto, eu creo que máis que datos en número, ao final os números son persoas, e témolo moi cerca todos os días. Ti, José, facías antes referencia á cociña económica, non? Cociña económica, Cáritas, Cruz Roxa, calquera deles nos poden dar datos do que está a acontecer, de cales son as consecuencias directas as que están a padecer as persoas, homens e mulleres, das políticas que están a aplicar, que repito, políticas que veñen dictadas de Europa e que están seguindo a pé xuntos os gobernos do Partido Popular, do Estado e de Galicia, que ademais, falábamos antes de parlamentos, aquí están gobernando a golpe de decreto lei, aquí tampouco hai parlamentos, se nos poñemos así, aquí non hai discusión política, maioría absoluta e decreto lei. Efectivamente, eso está a producir miseria, pobreza e desigualdade. Por tanto, o único xeito de salir de eso é facer outro tipo de políticas en Europa e aquí. Bueno, y hablando de la reforma laboral, la posición de la CIGA respecto a la reforma laboral es clarísima desde su aprobación, ¿no? Desde su aprobación, y además ni siquiera participamos en lo que decía el compañero Aureo, diálogo social. Nos entendemos que hai unha gran diferencia en todo isto, é dicir, cando se entende o diálogo social como un fin en sí mesmo, pois as consecuencias son as consecuencias, e nos últimos anos un pouco eso estamos a vivir. Eu supoño que se podía ser incluso outro debate, non? Porque facer o diálogo social, dialogar, se trata de dialogar en igualdade de condición, en igualdade de forzas, cando menos, e esta é unha situación na cal, bueno, decía un magnate americano, non? Esta é unha loita de clases, o recoñecía, un multimillonario americano, e estamos ganando nós. Esa é a realidade, por tanto, só temos unha posibilidade de ganala e é enfrentarnos de verdade a esta situación. A reforma laboral, como ben decía a compañera Auri, pois o que trouxo foi pobreza na clase traballadora, non? Trouxo desigualdade. Foi feita en base a ese argumento da competitividade, etcétera, foi feita para eso, non? Para reducir os salarios, para reducir as indemnizacións, para reducir as pensións, é dicir, foi feita única e exclusivamente para eso. Pero eso hai que engadirlle tamén que buscaron maneiras tremendamente torticeiras que o que están creando é situacións de traballadores e traballadoras que non están nas listas do desemprego, pero que están na pobreza extrema. É dicir, e iso é unha das cuestións que favoreceu esta reforma laboral. Os contratos por 2 horas, por 3 horas, etc. Que incluso mal copiaron os minillós, porque os minillós en Alemania, dos que tanto se fala, te permiten traballar en outro sitio. Agora mesmo, o temos nas áreas estas que acaban de montar aquí, hai traballadores e traballadoras que traballan 4 horas un día, de 10 a 2, e o día seguinte teñen que traballar de 4 a 8. Quer dizer, eso é como funciona. Por eso eu, cando na primeira parte da minha intervención decía, para quen gobernan estos? Para quen gobernan estos? E por eso tamén demando un pouco de que os pequenos empresarios debían de tamén un pouco plantarlle cara a esta situación, non? De feito, hai cousas, compañero José, que a min me extraña, non? O escoito moitas veces, non? De que de alguna maneira se entre en ese discurso e se justifique, e que non hai cartos, non? Si hai cartos, si hai posibilidades. Eu sou un dato para a reflexión para todos, non vamos a discutir con el. Os ingresos fiscais no Estado español son o 37% do PIB, os máis baixos de toda a zona atlántica, máis baixos que en Grecia, o 37% do PIB. Os gastos, o gasto público con relación ao PIB é o 44%, máis baixo que a media europea. Contando na media europea, a media dos 27%. O tanto por cento da presión fiscal en España é a máis alta da Unión Europea. Pero presión fiscal a quen? Presión fiscal ao pequeno empresario e ao traballador, porque somos os traballadores os que no IRPF
89% o manteñen os salarios, e aí están os autónomos metidos. O resto corresponde ás grandes fortunas. Por tanto, hai cartos, hai que facer políticas adecuadas para sacar este país desta situación, que eu insisto, este país son o 95% son as pequenas e medianas empresas. Eso é realidade. A veces eu me tardo un pouco, porque non sei se decimos país Galicia, país España. Eu digo país Galiza porque eu son das que tamén, porque tamén teño claro que se non temos poder de decisión, sobre os nosos sectores estratégicos, estamos en unha situación complicada. Eu puxen antes o exemplo do PAC. Se eu non teño capacidade de negociar o PAC en base á idiosincrasia na que eu vivo, pois o PAC, para un madrileño, é outra cousa, é un reparto puro e duro. Pero un madrileño ou un valenciano ten que entender o sector naval como un sector estratégico? Non ten que entendelo. Verdad que non? No, ainda que Bazán, donde máis perde precisamente Madrid. Pero curiosamente, claro, Bazán onde máis perde, curiosamente Madrid. Bazán onde máis perde Madrid. Pero curiosamente, Bazán, Navantia, Ferrol, cotiza en Madrid. En Navantia, Ferrol, é o que dá beneficios. Bueno, pois cotiza en Madrid. Claro, é que iso é unha cuestión que eu creo que... non lle paga, lle nega o goberno municipal de Ferrol, lle nega os impostos. Por tanto, eu creo que son cuestións básicas. Eu, como falábamos, como é posible que en Galiza se poida falar de pobreza enerxética, que é un tema que está moi de moda, si somos exportadores de enerxía? Sí, para Francia. Como se pode falar de pobreza enerxética? Por tanto, eu creo que temos que darnos, de alguma maneira, a valer. Pero, só para finalizar, non estou inventando nada. Está consumindo o seu tempo. Mira, outro día me atopei con unha xente, eu vou así a Euskadi de vez en cando, fun este Nadal, entón me asustei do precio da gasolina. Entón cometei con a xente. Bueno, foron a Euskadi, uns compañeros meus, e poñenos... Pero non a facer gasolina. No, pero resulta que sí, comprobaron que é unha maneira de competitividade. Cando nos dicimos que na nosa enerxía temos dereito a tela máis barata para poder manter as fábricas, que é a maneira de competir, bueno, pois resulta que ali, no centro de Bilbao, a gasolina está 6-7 céntimos máis barato, é a media. Por tanto, non se creían cando eu decía que o goberno vasco tomaba medidas, carallo, cando foron ali, perdón da palabra, se o creeron. É unha palabra moi galega. Pero con as grandes comerciales pasa exactamente igual. Collemos al campo, collede, vos vades ao folleto do campo e veredes que o campo non está metido en Euskadi. Por algo será. Por tanto, eu non digo... Eso que está preto dela porque é francés. Claro. Nós non temos que fusilar a ninguén, pero temos que ter canles para defender o noso. Porque se non defendemos o noso, seremos man de obra barata para usar e tirar. Reforma laboral, que yo decía que ni siquiera los empresarios tienen una posición clara, ¿no?, sobre esa reforma laboral, por lo menos... Hombre, yo creo que no ha dado los resultados que eran apetecibles. Eso es cierto, porque la pequeña empresa que tiene está surtida fundamentalmente de autónomos necesita consumidores. Esos consumidores son los propios empleados. Somos empleadores y a la vez somos los que suministramos los productos. Entonces, realmente, cuanta mayor competitividad tengamos y cuanto mayor salario se tenga y cuanto más afluya dinero al empleado, pues es mucho mejor que esté subvencionado, que esté subsidiado, que esté parado. Lógicamente eso es el círculo donde, o sea, es la percepción del círculo, es decir, cerrar la economía dentro del consumo. Si se baja el consumo... Tenemos una llamadita, la última de la noche. Hola, buenas noches. Hola, moi boa noite. Díganos. Mire, pois quería facerle dúas preguntiñas ao señor empresario, que non sabía cal sería o país a que se refere, se España ou a Galiza. Vou a decirle, vostede que entende por pan do país, ou que entende por viño do país? No, é que entendemos por viño español. Pan do país, que é o pan de Galicia, viño do país, que é o viño de Galicia, é un viño español, é un finolaína, ou eso que se toma nas... Bueno, deixando isto que era máis ou menos unha brincadeira, quero decirles que o problema do paro no noso país non é o mismo que de España. Aquí temos paro porque o Estado español, que nomeadamente o PSOE e o PP, non nos deixan traballar. Temos un esteleiro e xente para facer barcos e non nos deixan facer. Temos barcos e marineiros para pescar, non nos deixan ir a pescar. Temos vacas e
terreo do mellor posible e condicións excelentes para producir leite, e non se deixen producir leite. Agora sí que pasen as eleccións, seguramente multarán aos pobres gandeiros galegos outra vez, porque dirán que se sobrepasaron da cuota láctea. Esta é a nosa desgracia. É o que nos pasa, é toda a razón que ten o señor da Ciga, pero o señor da Ciga tamén predica no deserto. E así nos vai. Nada máis, moitas gracias e até outra. Unha cuestión de orden é que é onde dixen por que país Galiza, por que país España, é dicir, por que non Galiza, por que non España, porque ao final país pode haber unha confusión, é dicir, cando nos estamos referindo ao país estamos falando a veces de Galiza e cando nos estamos referindo ao país estamos falando de España. Entón eu creo que é moito máis sinxelo decir Galiza, decir España. Entendemos que como país é país. O digo porque ahora hai tamén esa corriente, non? Que a veces parece que cando se ensalza a España, por exemplo, no fútbol se dice a Roxa, non se dice España. Cando se dice país, a veces estamos pensando en Galiza, nós que somos galegos, e cando decimos país estamos pensando en España, que tamén somos españoles, supoño que por ende. Entonces, esa era unha cuestión de orden de que eu lle decía a Manolo por que país Galiza, por que país España, e non Galiza e España. Eu sei que é o pan do país se estou en Galiza, pero cando estou en Alicante, o pan do país será o país, ou será o pan de Alicante, quero decir, non? O sea, en este sentido, eu non teño ninguna... É máis, eu me considero... Eso, por suposto. A máis, eu son panadeiro tamén, o sea, que quero decir que o sei perfectamente. Quero decir en isto que eu me considero galego, por encima de todo, e español tamén, e europeo tamén. Pero cidadán do mundo tamén, é dicir, eu en este sentido, as fronteiras quero mellor para a miña terra, que onde nacín, onde naceron os meus fillos, onde nacen os meus netos, afortunadamente, quero mellor para este cachiño, este anaco daqui da comarca, e por ende, pois de Galicia inteira. La pregunta... Si hablábamos da reforma laboral. Mira, la reforma laboral nos compete a todos. Es decir, es un problema... ¿Yo sabes cuál es el problema que estoy viendo que nos está pasando? Que cada vez estamos eliminando más a la clase media. La clase media era la clase media trabajadora, la clase media, lo que llamamos las pymes ahora, la pequeña y mediana empresa. Esa era la generadora de empleo, esa era la generadora de riqueza, esa era la que, junto con, por supuesto, empresarios, obreros, gente que, bueno, pues la clase media española era la que generaba mucho para el Producto Interior Bruto, la que es más difícil que se abstraiga de sus obligaciones contractuales con Hacienda. Lo que decía Manolo, lo estamos criticando siempre desde las clases empresariales de las pymes. Es decir, nosotros estamos sujetos a unas inspecciones tremendamente bestiales, donde además si no tenemos dinero tenemos que ir con nuestra familia a pedir un crédito al banco y avalar todos, padres, hijos, y si vale el símil Espíritu Santo. Y sin embargo, las grandes empresas, los grandes monopolios empresariales están sujetos a las ICAPs, que prácticamente no tienen nada más que el 1% de pago impositivo. Ahora encima... Están collendo os cartos casi entre 3 e 4 puntos máis baratos que a mediana empresa. Claro. É que a pequena e mediana empresa non te chega o diñeiro. É dicir, non creen en nós. Nun banco, hoxe, ti chegas, se eres un pequeno e mediano empresario, se tes un balance máis ou menos, porque que a realidad é esta, é dicir, cando hai unha crisis, a crisis é para todos. Entonces, vendes menos, non vas a pintar os balances, porque ao final, en fin, non é fácil pintalos. Me consta que eu teño un bon asesor fiscal para pintar balances, pero os bancos non creen en ti, creen na gran empresa, creen na comodidade da gran empresa, creen que a ti, como pequeno e mediano empresario, si teñen que ir a por ti, te teñen que botar da casa, porque ti tes que poñer a tua casa a disposición do hipotecar a disposición do banco para que che den un crédito. Sin embargo, as grandes empresas, bueno, se non pagan, xa pagarán, e se xa pagarán, pois xa miraremos, e ao final o individuo que dirixe esa gran empresa non avala el familiar nin particularmente, co cual nunca vai haber un desahucio da súa casa. Sin embargo, o fruteiro da esquina, o pescador da esquina, o home que ten esa tenda, ese bar preto de nós, ese sí que ten que ir ca súa casa, que ao mellor xa ten hipotecada, facer unha segunda hipoteca. Entón aí os bancos é donde din non, polo tema social, polo impacto social, stop desahucios, etcétera. Entón, cal é o tema? O tema é que non é fácil. Nunha comarca como a nosa é máis difícil. Despois, se nos dá tempo, incluso falaríamos do tema naval, porque non vai dar tempo, pero o deixaremos para outro debate. Hai que finalizar, señor Fernández. Bueno, pois entón xa o deixo.
Bueno, pues antes de finalizar, señora Vázquez, no sé si querría hacer algún comentario esta última llamada. Hablaba, entre otras cosas, de que el gobierno central parece que no dejaba hacer barcos a lo que son los astilleros gallegos, ¿no? Era una reflexión de algunas de las que hacía ese telespectador, ¿no? Sí, mencionou máis cousas, sí. Mencionou porque en Ferrol non se facían barcos, mencionou porque tendo o campo que temos pois non se pode producir leite, mencionou porque tendo barco e temos moitas vacas, e porque temos barcos e non podemos pescar. Efectivamente, porque eu fijábame na última pregunta, era é importante Europa? Pois mira se será importante Europa. É importante Europa e é importante o peso que nós teñamos como país en Europa. E, por tanto, se non temos peso en Europa, se non discutimos as políticas europeas, e se non, e ademais, o que nos dicen que fagamos o facemos, e ademais, ainda queremos facer máis para ser alumnos aplicados, pois este é o resultado, non? E ademais hai que ter en conta que non son políticas, falaba desde de clase media, non, é que son políticas intencionadas, porque efectivamente estes gobernos están gobernando, cando digo estes gobernos, me refiero para localizar, sí, os do PP en Madrid e en Galicia, con maioría absoluta, un carácter marcadamente ideolóxico, e por tanto non están gobernando para o 99% de poboación, que somos a inmensa maioría, están gobernando para ese 1%, ti falabas antes, das grandes empresas que cotizan no IBEX 35 e pos banqueiros, que teñen beneficios, un ano sí e outro ano tamén, e os banqueiros deuselles unha parte dese diñeiro público do que antes falaba Manel, non? E agora, ese diñeiro público que era de todos deuselles aos banqueiros, e os banqueiros quedanse con el, porque cando un pequeno empresario vai a pedir un crédito, te dicías, non o dá, pero é que unha familia tampouco. E, por tanto, non temos traballo, o traballo que temos é de miseria, porque hai un número moi importante de persoas pobres, e por debaixo do índice da pobreza, que teñen traballo, de persoas asalariadas, e iso dá unha idea da clase de salarios que se están pagando en este país. E, por tanto, o panorama é desolador, claro, eu doulle a razón efectivamente a esta persona que acaba de chamar. Non sei se Manel está predicando no deserto ou non está predicando no deserto. Eu dou razón a que temos que ter máis peso en Europa como país como Galicia. A eso non lle podo contestar. Agradecerles a los invitados. de país España, país Galicia. No, o que pasa é que temos que ter moito cuidado. Gracias a los tres por haber estado en este debate, gracias a ustedes por las llamadas. Nosotros nos vemos el jueves que viene. Buenas noches.